Falando de escumosos, un grupo de mozos de Monterroso aspira a ser los protagonistas do tradicional anuncio de Nadal de Freixenet. Polo de agora xa están entre os finalistas cun vídeo que gravaron eles mesmos. Aseguran que non os asusta suceder a estrelas da talla de Penélope Cruz ou Sharon Stone. Malia que moitos deles son menores de idade, os bailarís da Asociación Falcatroeiros de Monterroso están dispostos a ser as novas estrelas do Nadal, protagonizando o anuncio do Cava Freixenet. Eles mesmos deseñaron unha coreografía, redactaron un texto e con iso gravaron un anuncio que polo de agora xa está entre os finalistas. A mensaxe que transmiten é a de que o importante é que cada día haxa algo polo que brindar. E nada, con eso, pois precisamente queremos transmitir a nosa idea de desexo de poder gañar para poder ser coñecidos por outros lugares, pero bueno, como ben di o vídeo, se non gañamos, pois polo menos brindar, é dicir, participar e pasarlo ben, que realmente foi o que de momento conseguimos. O importante é que a xente nos viu e agora sabe que aquí hai un grupo en Galicia que quere participar en máis cousas e esperamos que a partir desto pois nos chamen de máis sitios, podamos viaxar a outros lugares. O grupo segue a ensaiar porque de resultar gañadores rodarían o anuncio ás ordes do director Vigas Luna e recibirían unha bolsa de 20.000 euros para realizar unha curtametraxe. Polo de agora son os que máis seguidores están a ter na internet de entre todos os participantes. En Monterroso xa se converteron en estrelas e non desbotan participar en concursos similares. Sobre todo con este vídeo recibimos moito apoio de todo o pobo e incluso de fora, polo que agradecemos moito, por suposto. Bueno, sí, sempre temos ese apoio da xente máis cercana e da que non é tan cercana. A xente comportouse moi ben con nós e recibimos felicitacións de todos os sitios e eso tamén che axuda moito, o sea, que serviu de algo o esforzo que fixemos. Agora haberá que agardar ata o día 29 para saber se foron os elixidos, pero eles aseguran que só a experiencia xa pagou a pena. Bueno, pois aquí estaremos pendientes para contarlles o que acontece. Así chegamos ao final, señores. O resto de